Bos días a todos e todas. Estamos na Casa Consistorial do Concello de Outeiro de Rei. Son as 12h03 do día 17 de xuño de 2023 e concorren a este acto de constitución a totalidade dos candidatos proclamados electos pola Xunta Electoral de Zona de Lugo na sesión de data 5 de xuño de 2023. Vaise proceder, polo tanto, á constitución da nova Corporación Municipal 23-27 e proceder á elección do alcalde. Así, de acordo cos trámites procedimentais que indica a Lei Orgánica de Réximen Electoral Xeral, o texto refundido das disposicións legais vixentes en materia de réximen local e do Regulamento de Organización, Funcionamento e Réxime Xurídico das entidades locais, procede desenvolver as seguintes actuacións do seguinte xeito. Primeiro, se forma a mesa de idade. Segundo, constitución da corporación. E terceiro, elección do alcalde presidente da corporación do Concello de Outeiro de Rei. Formación da mesa de idade. As corporacións municipais, di o 195 da Lei Orgánica de Réximen Electoral Xeral, constitúense en sesión pública o 20º día posterior á celebración das eleccións, salvo que se presentase recurso contencioso electoral contra a proclamación dos concelleiros electos. En ese suposto constituiríanse o 40º día posterior ás eleccións. Para tal finalidade, constitúese unha mesa de idade integrada polos elixidos de maior e menor idade presentes neste acto, actuando como secretario quen o é da corporación. A mesa comproba as credenciais presentadas, as acreditacións da personalidade dos electos, con base ás certificacións que lle remitira ao Concello a Xunta Electoral de Zona. E realizada a operación anterior, a mesa declarará constituída a corporación se concorren a maioría absoluta dos concelleiros electos. En caso contrario, a sesión desenvolveríase 2 días máis tarde, quedando constituída a corporación sen ter en conta xa o número de concelleiros presentes. Ben, polo tanto, en aplicación do disposto no artigo que acabo de ler, o concelleiro electo de maior idade desta corporación é don José Yebra Pimentel e o de menor idade... Don José Yebra Amorín e o de menor idade dona Tania Díaz Seijas, polo que o primeiro actuará como presidente da mesa e o segundo como vocal, sendo secretaria quen o é da corporación. A mesa de idade constata a asistencia de todos os concelleiros e concelleiras proclamados electos e que se ha presentado a declaración de bens e causas de posible incompatibilidade de todos os electos. Polo tanto, pode entenderse constituída a corporación do Concello de Outeiro de Rei para o mandato 23-27, con arreglo aos seguintes concelleiros e as listas electorais que son José Pardo Lombao, por orden de acta de proclamación de electos, lista electoral PP. María Begoña Seco Varela, lista electoral PP. José Yebra Morín, lista electoral PP. Pilar Méndez Lombao, lista electoral PP. Jesús Fernández García, lista electoral PP. María José Martínez Vigo, lista electoral PP. Fermín López González, lista electoral PP. Tania Díaz Seijas, lista electoral PP. Luis Alfonso Trigo Fernández, lista electoral PP. Xosé Ferreiro Fernández, lista electoral BNG. Elvira Lombao Vila, lista electoral BNG. Miguel Vieito Villar, lista electoral BNG. E María del Carmen Acacio López, lista electoral PSOE. Non se aprecia causa de incompatibilidade ningún dos concelleiros electos. Habida conta de que se cumple a exixencia do disposto no 195.4 da Lei Orgánica de Réximen Electoral Xeral e que concurre a esta sesión a maioría absoluta dos concelleiros electos, declárase constituída a corporación. Vamos a proceder a tomar xuramento ou promesa aos candidatos proclamados electos que deben acercarse, serán chamados polo orden da acta de proclamación. Aquí, ante a Constitución, deben de contestar a pregunta que se lles formula. De acordo? Primeiro, José Pardo Lombao. Xuras ou prometes cumprir fielmente as obrigas do cargo de concelleiro con lealdade ao rei e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado? Sí, prometo. María Begoña Seco Varela.
Xuras ou prometes cumprir fielmente as obrigas do cargo de concelleira con lealdade ao rei e gardar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado? Sí, prometo. José Llebra Morín. Xuras ou prometes cumprir fielmente as obrigas do cargo de concelleiro con lealdade ao rei, gardar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado? Sí, prometo. Pilar Méndez Lombao. Xuras ou prometes cumprir fielmente as obrigas do cargo de concelleiro con lealdade ao rei e gardar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado? Sí, prometo. Jesús Fernández García. Xuras ou prometes cumprir fielmente as obrigas do cargo de concelleiro con lealdade ao rei e gardar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado? Sí, prometo. María José Martínez Vigo. Xuras ou prometes cumprir fielmente as obrigas do cargo de concelleira con lealdade ao rei e gardar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado? Fermín López González. Xuras ou prometes cumprir fielmente as obrigas do cargo de concelleiro con lealdade ao rei e gardar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado? Sí, prometo. Tania Díaz Seijas. Xuras ou prometes cumprir fielmente as obrigas do cargo de concelleira con lealdade ao rei e gardar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado? Sí, prometo. Luis Alfonso Trigo Fernández. Xuras ou prometes cumprir fielmente as obrigas do cargo de concelleiro con lealdade ao rei e gardar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado? Sí, prometo. Xosé Ferreiro Fernández. Xuras ou prometes cumprir fielmente as obrigas do cargo de concelleiro con lealdade ao rei e gardar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado? Por imperativo legal, sí, prometo. Elvira Lombao Vila. Xuras ou prometes cumprir fielmente as obrigas do cargo de concelleira con lealdade ao rei, gardar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado? Como republicana galega e feminista e por imperativo legal, si prometo. Miguel Vieito Villar. Xuras ou prometes cumprir fielmente as obrigas do cargo de concelleiro con lealdade ao rei, gardar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado? Por imperativo legal, sí, prometo. María del Carmen Acacio López. Xuras ou prometes cumprir fielmente as obrigas do cargo de concelleira con lealdade ao rei e gardar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado? Sí, prometo. Declárase constituída a Corporación Municipal. Elección do alcalde.
Di o 196 da Lei Orgánica de Réximen Electoral Xeral. En la sesión de constitución de la corporación se procede a la elección del alcalde de acuerdo con el siguiente procedimiento. Pueden ser candidatos todos los concejales que encabecen sus correspondientes listas. Si alguno de ellos obtiene la mayoría absoluta de los votos de los concejales, es proclamado electo. Si ninguno de ellos obtiene dicha mayoría, es proclamado alcalde el concejal que encabece la lista que haya obtenido mayor número de votos populares en el correspondiente municipio. Y en caso de empate se resolverá por sorteo. Pregunta. José Pardo Lombao, desea presentar a súa candidatura á elección de alcalde? Sí. Xosé Ferreiro Fernández, desea presentar a súa candidatura á elección de alcalde? Sí. María del Carmen Acacio López, desea presentar a súa candidatura á elección de alcalde? Sí. O sistema de votación será ordinaria, cada concelleiro debe votar unha única vez. E vaise facer a man alzada, de acordo? Polo candidato, pola lista de proclamación de electos, tamén seguiremos esa orden. Votos a favor do candidato José Pardo Lombao? 9. Votos a favor do candidato Xosé Ferreiro Fernández? 3. Votos a favor da candidata María del Carmen Acacio López? 1. O resultado é 9 votos a favor do concelleiro do Grupo Municipal do Partido Popular 3 de Xosé Ferreiro Fernández e 1 de María del Carmen Acacio López, polo tanto, de conformidade co 196b da Lei Orgánica do Réximen Electoral Xeral, en tanto a cada maioría absoluta de votos dos membros presentes, resulta proclamado alcalde do Concello do Outeiro de Rei, don José Pardo Lombao. Don José. Don José Pardo Lombao, ten que xurar ou prometer o cargo. Xuras ou prometes cumprir fielmente as obrigas do cargo de alcalde do Concello de Outeiro de Rei con lealdade ao Rei e gardar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado? Sí, prometo. Pois resulta proclamado alcalde don José Pardo Lombao. Informar a Constitución previa á entrega do bastón de mando de que a acta de arqueo é de 495.505 euros con 60 céntimos, e que respecto do inventario de bens a última rectificación levouse a pleno de 29 de decembro de 2022, estando a disposición de todos os concelleiros na Secretaría. Agora o presidente da mesa faille entrega ao señor alcalde do bastón de mando.
Bueno, bons días a todos. É para min unha enorme satisfacción volver a ser elegido unha vez máis alcalde deste concello. Un concello que está en constante progreso, en constante crecimiento, cheo de xente nova, cheo de xente dinámica e con un resultado, pois, como outras veces viñaron sucedendo ao largo dos anos, pois con unha maioría absoluta enormemente grande. Eso só me leva a dúas outras cousas fundamentales. Unha, primeiro, a darlle as gracias dunha maneira, pois como diría eu, moi profunda a toda a xente deste concello que ano tras ano sigue apoiando estas candidaturas do Partido Popular e as políticas do Partido Popular. Que neste caso, pois, están, digamos, presididas polo alcalde que lles está falando, non? Pero hai un equipo detrás, un equipo enorme, un equipo de xente, un equipo de concejales, un equipo de candidatura, un equipo de colaboradores que é enormemente grande e que realmente, gracias a eso, podemos acadar estes resultados. Pero, evidentemente, a pesar de todo eso, se a xente non confiara en nós, non os podríamos acadar, porque a xente vota como é lógico e normal, e como ten que ser. Perdón, moitas gracias. Dunha forma absolutamente voluntaria. Non podría ser de outra maneira, non? Entonces, ese agradecimiento a toda a población do Outeiro de Rei, pois a min me emociona un pouco e me emociona porque, sobre todo por unha razón, porque é moi difícil, o teño dito moitas veces, é moi difícil devolverlle esa confianza que nos dan ao equipo de goberno e a min mesmo, devolverlle esa confianza traducida en melloras, en benestar para os nosos veciños. Entonces, se hasta ahora traballamos con todas as ganas do mundo, facendo o posible, a veces parte do imposible, pois, lógicamente, como cada vez o apoio é máis grande, pois o esforzo ten que ser todavía máis grande. Entonces, eu pido aos meus compañeros concelleiros do equipo de goberno que xa saben que non acaban de obter un cargo, acabamos de obter unha carga. Unha carga moi importante. Que é seguir sendo capaces de mellorar a situación que ten neste momento este concello. Este concello creo que ten unha situación boa, creo que estamos á vanguarda de casi todos os concellos do noso tipo, pero eso non nos pode dar a satisfacción de decir temos o traballo feito, non. O traballo empeza ahora mesmo. A partir de hoxe empeza o traballo para mellorar todavía máis se cabe, que eu creo que todo é posible, sempre se pode mellorar a situación que teñen os nosos vecinos. Entonces, o primeiro que vamos facer é gobernar para todos. Por suposto porque nos votaron, pero tamén por os que non. Evidentemente, tamén por os que non. Nosotros acostumbramos a facerlo así sempre e seguiremos facendo. Evidentemente, non nos vamos parar nin fijar no que poidan facer outras administracións que ao mellor a veces non o fan. Nós eso non o vamos a facer nunca. Nós sempre vamos a traballar para todos. E todos os veciños do Outeiro de Rei son os nosos veciños. E con todos nos sentimos obligados a seguir intentando mellorar un pouco a súa vida. E sobre todo non estorbarlle nin incordiarlle nunca. Eso non o vamos a facer nunca. Entonces, pois eu enumerarei algunhas cousas das que podemos facer no futuro, que evidentemente tampouco, como sabeis, nos programas electorales non hacemos uns grandes programas de futuro. Nosotros somos moi conocidos, somos moi previsibles e a xente sabe como somos. Solamente nos temos que comprometer, como decía antes, en traballar cada día con máis intensidade, cada día con máis responsabilidade se cabe.
cada día mellorando un pouco máis o noso concello, cada día facendo que esteñamos máis a vanguardia, cada día facendo que o noso concello seña máis grande, que seña máis próspero, que seña máis rico e que a xente que vive aquí viva mellor desde todos os puntos de vista, económico, social. E iso ten que valer para todo tipo de persoas da sociedade. Ten que valer para os nenos, onde faremos todo o posible por seguir mellorando todos os seus programas educativos, todos os programas de conciliación familiar, que é un programa estrella para nós, para que sepan todos os veciños que están en Outeiro de Rei que nos acompañámoslo sempre, a toda esa xente xoven, a todas esas parexas máis ou menos xóvenes, ou que lles axudaremos a que poidan conciliar a vida laboral e familiar. Eu creo que nos tempos que corren iso é fundamental, porque é necesario traballar e o país tamén necesita ter nenos. Entón temos que compatibilizar esas duas cousas. Se fala moito desto, pero realmente se fai pouco. Se fala moito da España vaciada, que nós podríamos estar nun sitio deses, pero aquí non sucede. Aquí non estamos na España vaciada. Aquí temos un crecimiento constante e temos que esforzarnos porque eso siga así nos próximos anos. E eu creo que sí é posible. Temos que comprometernos que a xente que ten que traballar, que é de mediana edad, cando acaba os seus estudios, antes de chegar á edad da jubilación. A esa xente temos que axudarlle en crear servicios de todo tipo, que decía antes, que se falábamos dos nenos afecta igual aos papás, cando falamos de conciliación familiar. Temos que esforzarnos no tema de que se cree cada día máis riqueza, máis empleo, máis traballo, crecimiento do parque empresarial, crecimiento dos sectores productivos. Aí temos sectores ganaderos, onde estamos impulsando concentracións parcelarias, onde estamos impulsando eses programas novos de permutas, tamén no edo rural, na zona forestal, e temos que tamén traballar intensamente para que eso seña un sector productivo, que xa o está sendo, pero temos que darlle seguridade, temos que darlle seguridade á hora de poder facer as súas actividades forestales, temos que darlle seguridade á hora de poder plantar, temos que darlle seguridade e toquemos madeira á hora de que os incendios forestales se minimicen ao mínimo e se fora posible non os houver. Entón, ese é un sector tamén importante, como é o sector ganadero, como é o sector industrial, como é o sector comercial. E en todos eses sectores temos que impulsar e traballar intensamente. Hai un sector que é o da terceira edad, que por ser o último non é o menos importante. Nin é o menos importante en número, nin é o menos importante realmente desde calquer punto de vista, porque é a xente que nos trouxo o benestar hasta aquí, e que nos trouxo a onde estamos agora. Realmente, eu creo que a ese tipo de xente tamén lle temos que axudar e temos que manter os programas de conciliación familiar, a pesar de lo difícil e o costoso que é. Temos que intentar poñer en marcha, que xa o estamos facendo, un centro de día. Seguiremos intentando que o centro de terceira edad que temos aquí cada día teña máis plazas públicas, que xa ten unhas cuantas, e ese programa de axuda a domicilio, que é sumamente importante, porque eu creo que é moi importante para a xente estar no seu domicilio mentres a súa situación familiar e a súa saúde permite. Entón, aí tamén temos que esforzarnos, como nos estamos esforzando, e pedindolle a outras administracións que realmente cumplan que as súas obligacións e aporten o que lles toca para que ese sector, ese servicio e algúns servicios máis de cara á terceira edad, que ao mellor non son tan significativos, pero se poidan seguir desarrollando. Porque os concellos temos unha capacidade limitada, e os que somos pequenos máis todavía. Entón temos que pedir a axuda de outras administracións. Seguiremos pedíndolle a outras administracións que colaboren con nós, estou seguro que o farán. Seremos exigentes. Hai outros sectores, que é o sector da xuventud, aí entre que son nenos e son medio empezan a traballar, a cual tamén lle temos que axudar. E temos que axudarlle, pois,
procurando que se formen o mellor posible, que os orientemos o mellor posible, que lles axudemos a orientar. Aí temos algún programa de que empecen a tomar contacto ca empresa. Temos que traballar e seguir intensificando máis se cabe todo o tema de infraestructuras deportivas e culturales, porque eu creo que eso para a xente xoven é sumamente importante e a veces para non tan xoven tamén. Entonces, desde ese punto de vista, pues seguiremos creando infraestructuras deportivas, seguiremos creando hasta onde poidamos infraestructuras culturales e seguiremos desarrollando actividades nese aspecto que creo que son sumamente importantes para o desarrollo e o benestar da xente xoven. Cando a veces me dicen se somos un concello dormitorio, eu digo que non quero que señamos un concello dormitorio, quero que señamos un concello onde se vive, onde se traballa e onde se fai sociedade. Creo que o estamos conseguindo. Evidentemente, hai movimientos de personas hacia outros concellos e de outros hacia aquí. Evidentemente, non somos un conto cerrado, ni non queremos ser, siquiera. Nosotros queremos ser abertos non só aos concellos que nos rodean, nin só á provincia, nin siquiera só a Galicia. Nosotros somos personas que creemos na libertad de movimento, na libertad, evidentemente, de circulación das persoas, das mercancías, dos capitales, etcétera, etcétera. En definitiva, da libertad desde o punto de vista máis amplio. Entón, desde ese punto de vista, nosotros vamos a estar sempre con claridad onde estuvemos sempre. Sempre estaremos como un partido de ámbito local, provincial, regional, nacional e europeísta. Evidentemente, nos parece que se pode defender o concello con toda a intensidade, sendo un partido de ámbito nacional, europeo, autonómico. Se pode defender a provincia, se pode defender a comunidade autónoma, se pode defender o país, e temos que ser europeos ao mesmo tempo. Por lo tanto, creo que non fai falta que o digamos, pero tamén convén remarcalo, onde estamos ideológicamente. Estamos nesa situación e queremos seguir estando. Non queremos cotos cerrados, evidentemente, para nada. Queremos estar abertos ao mundo, en definitiva, e iso que nos leve á posibilidade de facer os máximos intercambios que poidamos. Eu realmente non teño moito máis que dicirvos. Teño que acabar como empecé, e teño que acabar pedíndolle aos concejales do equipo de goberno que se preparen para ese traballo intenso que nos queda, e pedíndolle aos concejales da oposición que fagan a oposición con lealtad, para o ben de todos os vecinos. Se funcionamos ben, pois é mellor para todos, e se funcionamos menos ben, pois os primeiros perjudicados seremos nós, porque nos retrataremos, e os segundos perjudicados serán os vecinos. Terminarei pedindo ás outras institucións, Diputación de Lugo, Xunta de Galicia, Estado, que nos traten como nos merecemos, que nos traten como se merece un concello de máis de 5.000 habitantes, que está en constante crecimiento, que ten unha cantidad de xente nova importantísima, estamos á cabeza da xente nova no crecimiento, e iso merece, por parte das demais administracións, o ternos en conta. Seguiremos facendo, como viñamos facendo hasta agora. E acabo como empecé, dicindolles aos veciños que nos apoyaron, que nos levan apoyando, pois, casi non vou dicir que o sabéis casi todos, pero décadas e décadas, para manter un goberno sólido que permitiu o crecimiento deste concello e o desenvolvemento. Pero estou preocupado por ser capaz de devolverles esa confianza que nos deron, traducida en feitos. Faremos todo o posible e todo o imposible. Por iso lle pido aos meus compañeiros, os que foron na candidatura, que non están na corporación, pero que no fondo prestaron o seu nombre tamén para ir con nós, e tamén o mesmo agradecimiento, porque ao final, según o orden que se poñan, todos traballamos, todos vamos nunha candidatura, pero según o orden que se poñan, uns salen e outros non salen. Eso sempre pasa, é a situación normal, non? Pero non son menos importantes nin os que son suplentes, nin os que van de número 13 ou 12 ou 11 ou 10.
co que vai de número 1. Son exactamente igual de importantes. Pero tamén os que colaboran, os que contribuyen a que fagamos isto son igual de importantes. Entonces, e os máis importantes de todos son os que nos votan e os que non nos votan tamén. Entonces, a eses, o meu compromiso, a miña promesa de dedicación e de traballar con toda a intensidade como fixen hasta ahora, e tamén, porque non dicilo, aos funcionarios deste Concello, que casi nunca falamos deles, pero non hai que olvidarse que os funcionarios, o personal do Concello, é o que fai posible que as ideas que levamos a cabo os políticos, os funcionarios, os traballadores, os de todo tipo, o que limpia a plaza, o que barre, o que desbroza un camiño, o que está no primeiro puesto de funcionario, o que está nos intermedios, absolutamente todos eses son os que van facendo posible que se materialice as decisións que nos tomamos. Entón, esa xente tamén é moi importante e eu tamén lo quero agradecer, porque ao largo de todos estes anos só podo decir que o único que tuve foi colaboración, lealtade e traballo intenso. Por lo tanto, tamén o meu compromiso con eles, para que sepan que sepan que nós estaremos aí sempre para apoialos, defendelos, e evidentemente lles pediremos que tomen todas as decisións acertadas, pero cando se equivoquen, como nos equivocamos nós, eu me equivoco moitas veces, e nosotros sempre seremos conscientes de que todo o que un se equivoca se pode corregir. Por lo tanto, todo o cariño, todo o compromiso de cara a estes funcionarios, de cara a estes concejales, de cara a toda a corporación, e de unha maneira moi especial de cara a todos os veciños do Outeiro. Moitas gracias e espero poder responder ás expectativas creadas por todos os nosos veciños. Moitas gracias. Firmamos en el libro de oro. Antes de iros, por favor, podemos firmar en el libro de oro. Vámonos. Levantamos así. Bueno, me toca volver outra vez ao de sempre, e entón levantamos a sesión e os concejales pídollos que se teñen a ben que firmamos no libro de ouro, porque non cabe dúda que é unha data importantísima e que nos gusta que quede reflejado aí para a posteridade. Moitas gracias a todo o público asistente, moitas gracias a todos os que iráis estar aí abaixo agora aí no bar de enfrente, que tamén hai que colaborar cos establecimientos, pois tomaremos aí un viño, unha auga, unha Coca-Cola, o que queiráis. Veña, hasta ahora. Aí estamos. Estamos para que podamos facer, vale?